estamos no momento donde chegou o momento de poñer pé en parede, de decir hasta aquí esta discriminación das nosas explotacións. Dende 2015 levan desaparecido case 5.000 explotacións en Galicia, somos xa pouco máis de 5.000, e, polo tanto, hasta este momento as explotacións que quedaron asumiron tanto en parte a xestión do territorio, é certo que non todo, porque algunhas explotacións desaparecían en zonas onde non quedan outras explotacións, co cal xa temos un problema engadido nesas zonas, pero sí o tema de produción, as explotacións que fomos mantendo, conseguimos non só manter, senón incluso aumentar a produción leiteira, co cal isto demostra tamén o tipo de explotacións que temos a día de hoxe, explotacións xa dimensionadas, explotacións das máis profesionais a nivel non só de Galicia, senón de España, da Unión Europea, co cal as explotacións, esas máis de 350 explotacións que seguen desaparecendo ano tras ano en Galicia, xa non estamos falando de explotacións residuais simplemente porque non eran viables, senón que son as que desaparecen a partir de agora, explotacións perfectamente viables e, polo tanto, que algo temos que facer para que cambiar esta situación. A Administración fala ano tras ano, cada vez que sae, da importancia do relevo xeneracional, sen embargo, a importancia que lle dan se queda simplemente nos medios. Isto non pode ser así. Para que isto mude, para que haxa unha verdadeira relevo xeneracional, para que paren de explotacións de verse abocadas ao peche, ten que haber esa compensación xusta. E para iso, o primeiro paso é recuperar ese diferencial. Non podemos permitir que as industrias sigan aproveitándose do 41% do leite que se produce en España para facer caixa, para facer eses balances que teñen ano tras ano de mellorar os seus resultados económicos a conta única e exclusivamente das explotacións galegas. Quería tamén, nese informe que vos pasamos, vai unha parte que é a de modificación dos contratos. Non só pedimos esa modificación ás industrias a nivel de precio, de buscar unha negociación real con índices obxectivos, senón que tamén vai outra parte que é a de modificación do punto crioscópico, que nos parece tamén fundamental, donde dende o ano 2012 o punto crioscópico non é outra cousa que un referencial, un índice que marca se o leite leva ou non leva auga. Por lo tanto, ten que seguir sendo eso, ten que seguir sendo un índice obxectivo que marque aquelas explotacións que teñen auga, que se engade auga ao leite ou non, para evitar que isto pase. Os casos son moi poucos, fundamentalmente de erros no ordeño, pero a industria está utilizando este índice para reducir o que se lle paga aos produtores. Se no seu día, no 2012, se fixaba en menos 512, pois a día de hoxe hai industrias que xa utilizan, baixan este índice ao menos 519 para penalizar aquelas explotacións cando esa explotación realmente non engadiron auga, porque o que demostra propia científicamente é que, dependendo do tipo de animal, dependendo da alimentación dos animais, pois este índice varía e varía tamén ao longo do ano. Co cal, o que se está propoñendo é que este índice se baixe, hai índices a niveis que marque a propia ciencia, tal como están facendo outros países ou xa fixeron outros países do noso entorno, e, polo tanto, se marque en base a criterios obxectivos e se quite calquera referencia que haxa do punto crioscópico dentro das primas de calidade. O punto crioscópico non é algo da calidade do leite, senón que é un índice que marca se o leite ten ou non ten auga. Se ten auga, penalícese; se non ten auga, pois non se pode penalizar. O cal tamén é outra das exixencias que temos para todas as industrias para que modifiquen nos contratos. Dentro de 2 meses e medio se vai renovar o 90% dos contratos de leite de Galicia.
Co cal, este é o momento, temos que dar a batalla hasta o final, xa o decía Félix, tanto coa administración autonómica, coa administración nacional, industrias, distribución e consumidor. A campaña afecta a todos os eidos da cadea do sector lácteo e, polo tanto, vamos a facer extensible a todos con actuacións, tanto eso na distribución, con reunións ca distribución, pero tamén en actos en algúns centros de distribución para que o consumidor coñeza de primeira man cal é o uso que fan as industrias do leite, como pode axudarnos que coñeza cal é a realidade pola que están pasando os produtores de leite.